Pois, con este libriño, Nen todo é arte, modos allá, tentei, non sei se con acerto, xa me dirán, mostrar algúns dos parámetros que nos poden ir guiando para entender un pouco o que é a arte contemporánea. Cada momento histórico ten uns produtos culturais que pertencen a esa esfera, que falan desa sociedade. Sen embargo, a sociedade contemporánea custalle admitir determinados produtos culturais, en concreto obxectos artísticos, accións artísticas, como obras de arte. Se continuamos a seguir lendo as obras de arte cos mesmos parámetros do Renacemento e esquecemos que vivimos no século XXI. Neste libro xa o propio título, Nen todo é arte, está o relativismo e está o cuestionamento, e son moitas as preguntas que ides atopar neste libro. Poucas as respostas, non o sei. O que si tamén tedes son uns códigos QR para que podades seguirme nesta lectura a través de imaxes. Así que aquí vos espero.